moitas lúas novas mirando a cer, máis ondas na praia reventar. Xa non ten sentido ter ou non ter, vivo co meu odio mendiga. Teño moitos anos para sofrer, máis do que unha vida para andar. Ben, pois eu penso que nestes últimos anos, especialmente o ano pasado, pode decirse, houve certas sorpresas, certos nomes novos que foron xurdindo e gustaríame a topar novas propostas literarias diferentes as que foron saindo nos últimos anos e volver a sorprenderme. Estes últimos anos sí é habitual, sobre todo nomes e despois propostas diferentes, coñendo novos camiños, como foi o gañador do premio Xerais de Novela do ano pasado, que foi unha obra coas súas peculiaridades, e ou como foi o Merlín con Erika Esmorís e Nena e Omar, que era un nome que igual non soaba tanto até o ano pasado, e sempre vas encontrando propostas novas moi interesantes para a literatura galega. Pois realmente foi a primeira vez ou unha das primeiras veces que me sentín escritor realmente. Eu tiña publicado só un libro, aínda era totalmente novel en todo este mundo, e a proxección que me deu o Premio Merlín de 2013 pois foi espectacular. En ese sentido, pois poden seguir, foi como un empuxón para poder seguir a facer o que a min realmente me gusta facer, que é escribir, e posibilitoume visitar moitos colexios, compartir impresións cos lectores directamente. Foi unha experiencia moi interesante que aínda sigo vivindo un pouco na resaca daquel premio, non? Malia que xa pasaron 3 anos. Xa non ten sentido ser ou non ser.